Os viaxes do Imserso están á volta da esquina, máis de 200.000 prazas son as que se ofertarán a partir do 8 de outubro, pero non só iso, xa que este ano tamén se implantará toda unha serie de novidades. Este ano o programa de viaxes do Imserso celebra 40 anos e a partir do 8 de outubro os beneficiarios xa poderán reservar a súa praza para gozar dunhas vacacións especiais. Como sempre empeza o día 8, que é o primer día sempre é o máis importante para aqueles que están acreditados, porque o primer día é canto máis plazas hai. Todos acudimos ao mismo inventario de plazas, co cal, a medida que se van collendo, van quedando menos. Entonces, si non colles o primer día, realmente despois xa tes que depender de listas de espera, de que o destino que queiras ou a fecha que queiras este disponible, xa é máis complicado. O primer día sempre é o máis forte. Os días seguintes, salvo que te pegues un madrugo moi grande e seas dos primeiros, pois telo francamente difícil. Máis de 800.000 prazas son as que se ofertan este ano, incrementando así o número total en relación ás ofertas de anos anteriores. Este ano fálase de moitísimas plazas, incluso de incremento respecto ao ano anterior, pero a realidade é que cando as vamos a coller, sempre, pasado o primer día, sempre temos moitísimas dificultades. Sempre dependemos xa de listas de espera, porque, bueno, son moitas comunidades as que están collendo plazas, e entonces, bueno, pois isto vai moi escalonado. Así mesmo, este ano contase con dúas novidades. Por un lado, informouse que haberá unha tarifa reducida para un total de 7.447 prazas, que estará destinada aos pensionistas con menos recursos. E por outra, darase a opción de viaxar con mascotas. Os usuarios do Imserso poderán levar os seus animais de compañía en algúns destinos cun límite de peso de 10 kilos. En termos xerais, os costes serán variados, dependendo sempre do destino que se escolla. Desta maneira, os prezos oscilarán entre os 200 e 600 euros. Mais ou menos arranca sobre 280-90 largos a 300 e pico. E Mundiplan prácticamente dobla esa cantidad, ronda os 500 euros, pero claro, ten iso de que xa o podes coller desde xa empezan a colgar plazas e podes elegir datas, podes elegir destinos, dá outra flexibilidade. Non é igual para todos os bolsillos, porque estamos falando do doble, pero sigue sendo moito máis económico que un paquete normal para unha persona de calle. Según afirma o xerente da axencia Viaxes Fontao, en Ribeira só hai interesarse moita xente por estes viaxes, chegando a facer largas colas dende primeira hora da mañá. Sí, porque cada día xubilase máis xente e a esperanza de vida está alargándose, e entón cada ano notamos que hai xente incluso que nos sorprende xa que este xubilada, non? E xa está facendo cola para conseguir as súas plazas. Desta maneira, o Imserso invita aos máis maiores a gozar das vacacións, unha gran oportunidade que estará lista para solicitar o vindeiro 8 de outubro.